Moi boas, benvidos e benvidas a Naturiza, a vosa canle de YouTube en galego de divulgación científica e educación ambiental, e hoxe imos a falar de que podemos facer nós a nivel individual para mitigar os efectos do cambio climático. E xa verás, estou seguro de que non te podes nin imaginar cal é a máis efectiva. Estas accións teñen un potencial redutor moito máis grande, ata 8 veces máis, que as comúnmente propostas como reciclase ou mudar as lámpadas de casa. En 2017 emitíronse case 50.000 millóns de toneladas de CO2 equivalente, que repartido entre todas as persoas serían como 6,3 toneladas de CO2 por persoa e ano. Este reparto sería un pouco insusto, xa que hai xente que consume máis que outra e emite máis. Por exemplo, en Estados Unidos e Australia estarían preto das 17 toneladas por persoa e ano. En España estarían unhas 7,4 e en Portugal preto das 5. Por outro lado, temos países como os de África que están por debaixo dunha tonelada por persoa e ano. Segundo o Acordo de París, para reducir as emisións e evitar o aumento de máis 1,5 graus, temos que reducir as emisións un 50% para 2030 e obter a neutralidade climática para 2050. Se vos lembrades, nun vídeo anterior mencionei unha cousa sobre un informe da ONU que decía que era moi complicado, casi imposible, que realmente podíamos alcanzar esa meta. Pero bueno, hai que ser positivos, temos que por lo menos intentalo, e para iso temos que reducir 3,3 toneladas por persoa para 2030. Así que sen máis, imos ver cales son esas accións individuais que podemos facer. Empezamos, imos a ir de menos a máis, así que a primeira que temos é plantar unha árbore. Plantar unha árbore per se ten unha reducción de 0,03 toneladas de CO2 equivalente. Plantar 10, 0,3. E plantar 100, 3,33 toneladas, que saberemos que é un valor moi alto. Todos os datos que vou dicir son toneladas de CO2 equivalente. Seguinte, alcohol deixar de beber, podemos mellorar a nosa pegada de carbono en 0,1 toneladas. O consumo local de temporada e incluso a autoproducción pode reducir a nosa pegada de carbono en 0,4 toneladas. Quizáis sexa un pouco baixo porque o rango é moi grande dependendo das zonas, xa que hai zonas que teñen un maior potencial para cultivar e outras menos. A casa pasiva. A casa pasiva, que é un tipo de arquitectura bioclimática que utiliza ou que intenta conseguir a máxima eficiencia energética, reduciríamos a nosa pegada de carbono en 0,5 toneladas. O problema disto é que é un desembolso de cartos bastante grande. E tamén, cunha reducción de 0,5 toneladas, temos unha dieta vegetariana ou moi baixa en carnes vermellas e vacuno, e equiparable a unha dieta saudable. E tamén neste rango estaría incluída a dieta mediterránea. Xa, cunha reducción de 0,6 toneladas, temos reducir unha viaxe en avión de media duración ao ano. E pode chegar a 1,9 toneladas se en vez de ser de media duración e de longa duración. Se conseguimos ter unha enerxía 100% renovable na nosa casa, reduciríamos a nosa pegada de carbono en 0,7 toneladas. Hai que ter cuidado coas compañías porque ás veces parece que sí é 100% e de repente non o é. Ter un coche híbrido tamén estaría nesta reducción de 0,7, xa que realmente o rango é moi grande debido á pegada doutros aspectos que ten, como por exemplo o producir as baterías, a extracción dos materiais necesarios para construir o coche, etc. Se conseguimos optimizar os nosos aparellos que temos na casa para quentar cousas ou quentar a propia casa, poderíamos reducir a nosa pegada de carbono en 0,8 toneladas. O problema é que tamén teríamos que invertir cartos. Utilizar unha bomba de calor para quentar a casa tamén tería a mesma reducción. E entramos xa na recta final. En 0,9 toneladas temos unha dieta vegana. O motivo de que non comer carne, nin peixe, nin lácteos teña un impacto tan grande no planeta é porque as vacas producen metano, que é o gas de efecto invernadoiro máis potente ou dos máis potentes. Ademais, a alimentación do gando está feita a base de piensos. Estes piensos tes que deforestar moitísimo o bosque para producir, como por exemplo, os cultivos de soja. A autoxeración de enerxía, é dicir, se mexa mediante placas voltaicas, fotovoltaicas ou outro tipo de autoxeración enerxética, tería unha reducción da pegada de carbono de 1,3 toneladas. Obviamente, isto vai depender da zona, non dá o mesmo sol en Finlandia que no sur da Península Ibérica. E empatadas con unha reducción de 2 toneladas temos o coche eléctrico e vivir sen coche. E diredes por qué? Bueno, o coche eléctrico ten un rango moi grande, de menos 2, é dicir, pode ser incluso contraproducente dependendo de onde veña esa fonte enerxética para cargar o noso coche. Ademais, estaría incluído tamén
ese extractivismo, extracción de minerales o que contamina producir baterías, etc., un rango muy grande, se utiliza correctamente. ¿Por qué sobrevivirse en coche ten dous? Bueno, porque realmente a mayoría de los estudios estaban reducidos a distancias cortas. Es decir, vale, vives en coche, pero no puedes ir cruzarte a Península Ibérica a pé. Precisas de otros mecanismos. Entonces necesitaríamos de una boa red de transporte público para que apoyase este vivirse en coche. Y por último, a mayor acción individual que podemos hacer para reducir a nuestra pega de carbono, que literalmente no tener descendencia. Es iso a durísimo, pero realmente no tener un fillo o una filla puede reducir a nuestra pegada de carbono en una media de 60 toneladas de CO2, es decir, 30 veces más que vivirse en coche o con un coche eléctrico. Obviamente es algo muy duro de asimilar y nadie quiere hacerlo, pero los datos son los datos. Los datos que acabo de presentar son los datos de un metaestudo que recoge muchísimos otros estudios, en los que se fala también de medidas individuales de mitigación. Obviamente, dase un valor medio que pertenece a un rango. Ese rango puede variar según el contexto geográfico, según las fuentes energéticas de la zona, según la localización, situación económica, sociodemográfica, etc. Esto realmente sirve para tener una idea xeral de qué podemos hacer, qué es más efectivo y qué menos efectivo. ¿Las acciones individuales realmente pueden cambiar algo? O cambio climático antropocénico es el resultado de acumulación de gases de efecto invernadero en la atmósfera, que registra a suma de miles de millones de decisiones individuales y colectivas. Pero esto no debe quedar en acciones individuales aisladas. Además de informarte, difundir y compartir este vídeo, debes de hacer de alto falante. Debes intentar organizarte, movimientos ecologistas de tu zona, exigir a las empresas, multinacionales y administraciones que tomen medidas, ya que son las que tienen o poder y a mayor responsabilidad para mudar. Como conclusión, al final, lo que vos quisen dar son diferentes opciones para que escolláis que, o que mejor se vos asusta a vos mismas. E que podáis acabar esa reducción de 3,3 toneladas de CO2 para 2030. Como vimos, o mayor potencial es tener un fillo menos, boar menos, autoxeración de energía, vivir sin coche y tener una dieta vegana o muy baixa en carne. Que ninguén se me estrese. Sí, o ser humano es culpable del cambio climático actual, pero no todos y todas somos iguales de responsables. Y por eso es imprescindible una acción conjunta y coordinada paralela a estas acciones individuales. Y hasta aquí el vídeo de hoy. Muchísimas gracias por llegar hasta aquí. Ya sabes que te puedes suscribir, comparte si te gustó, dale a like o no, coméntame algo si te parece o entretido y vémonos en el próximo vídeo. ¡Abur!